Señorías, a pandemia está deixando consecuencias demoledoras cun dato tráxico que resume a gravidade da situación. 2016 persoas falecidas, a metade nos últimos 3 meses. Polo tanto, nada máis prioritario que salvar vidas, sabendo ademais que controlar o virus é imprescindible para que haxa unha reactivación económica. Unha reactivación na que os únicos fondos extraordinarios van ser os Next Generation, un tema crucial no que cabería esperar a máxima ambición, seriedade e rigor pola súa parte, señor Feijóo. Sen embargo, asistimos a unha ceremonia da confusión. Fíxese, o 17 de outubro anuncia 7 proxectos por 3.200 millóns de euros e 18.000 empregos. 5 días despois, o 22 de outubro, os proxectos multiplícanse até 108 por importe de 9.400 millóns e iso sí, xa non dan cifras de emprego. O 29 de xaneiro, tralo encontro co presidente do Estado, os 108 proxectos pasan a 5 que definiu como moi concretos. Vese que o resto deben ser inconcretos ou de recheo. Pero que nin estes proxectos que define como concretos se escapan a esa cerimonia da confusión. Planta de Viscosa. O 12 de outubro anuncia que supón 700 millóns e 800 empregos. O 30 de novembro pasa a 900 millóns e 1.000 empregos. Pero hai máis. O 29 de xaneiro, comunicado oficial da Xunta, a mesma planta sobe a 1.140 millóns e o emprego son 9.700. En 2 meses, a mesma planta pasa de 700 a 1.140 millóns e multiplica por 10 a creación de emprego. Voulle poñer outro exemplo. Planta de economía circular. O 12 de outubro ten un investimento de 525 millóns de euros e 800 emprego. Pero o 29 de xaneiro, tamén según os seus comunicados oficiais, baixa a 500 millóns, pero aquí, milagre, os empregos pasan de 800 a 5.000. Señor Feijóo, que clase de tomadura de pelo esta? É que non é serio. E nada sabemos destes proxectos porque a única información que nos remitiu foi este PowerPoint de 12 folios, onde, se un suma, nin tan siquiera as cifras que nos mandan se corresponde coas inversións que anuncian. E é evidente que este mix de opacidade e propaganda ten un obxectivo que é tapar que detrás non hai nada, que non hai unha visión de país de futuro. O único que hai é un presidente convertido en axente comercial dun puñado de multinacionais mentres deixan na estacada a pequena e mediana empresa, aos traballadores e traballadoras autónomos, o tecido productivo real, e un presidente que nese encontro fiasco con Sánchez renunciou a reclamar a xestión directa e mesmo di que se conforma con recibir o 4,6% deste fondo Next Generation. Por iso, señor Feijóo, pregúntolle por que renuncia a defender os intereses de Galiza nun asunto tan crucial. Moitas grazas. Ben, señor Feijóo, eu non lle preguntei por a vacina, non? En todo caso, está claro que vostede, como non ten argumentos, ten que vir aquí a falar de todo e a non falar de nada. Mire, foi vostede quen enviou un comunicado despois desa reunión co señor Sánchez onde dixo que o resultado da reunión fora moi satisfactorio. O sea, moi satisfactorio cando ven a Galiza cas mans baleiras e o único que nos anuncia é un novo retraso no AVE. Ten que falar de infraestructuras, señor Feijóo. Pero como pode vostede falar de infraestructuras, de transferencias, se tivo durante 8 anos gobernando o señor Rajoy e non conseguiu ningunha soa transferencia para Galiza, señor Feijóo? Pero que clase de tomadura de pelo esta? É que, mire, os intereses de Galiza non se defenden con soflamas e dándose golpes no peito, como fai aquí vostede no Parlamento. Deféndense con feitos concretos. E os seus feitos é que vai a Moncloa e non é capaz de conseguir nada, nin antes con Rajoy, nin agora con Sánchez, porque vostede o que practica é a sumisión a Madrid. E, mire, eu veño a falarlle dun tema que é fundamental para o futuro deste país. E nese tema é que vostede o que nos está demostrando é que non ten nin proxecto nin ambición. Ofrecinlle até 3 veces nesta Cámara, señor Feijóo,
que nos sentáramos a falar sobre o tema dos fondos Next Generation e do seu reparto. E cada vez que nos sentamos e que lle facemos esa oferta de diálogo, vostede recrimíname aquí non sei que de pactos. Pero, señor Feijóo, se quere falar de pactos, explique os pactos do seu partido coa extrema dereita. Esos son os pactos que hai que explicar nesta Cámara. E miren, Galiza, señor Feijóo, necesita ambicións e proxectos. A esta Cámara o único que ten remitido o seu goberno é un PowerPoint cutre de 12 folios. Esa é toda a información que temos sobre os fondos Next Generation. Eu volvo a reiterarlle, a pesar de que nos parece que están desacertados nun tema como este e onde están facendo propaganda cun asunto moi serio, nos vamos a seguir defendendo até o último momento que Galiza ten que recibir cada euro que lle corresponde desos fondos Next Generation. E para iso necesítase ambición. E hai que reclamar un reparto territorializado dos fondos. Por que Europa distribúe territorializadamente no Estado español no? E temos que reclamar que o 9% desos fondos, 12.600 millóns, cheguen a Galiza, porque se algún territorio ten necesidade dunha transición enerxética, dunha digitalización, de impulsar a industria, ese é Galiza e hai que ir con ambición e non con rebaixas como foi vostede a Madrid nesa reunión con Sánchez. E desde logo que nos sentemos a falar en serio sobre os proxectos que hai que candidatar para que este país teña futuro, que non son ir da man de 4 multinacionais que xa teñen recursos abondo, sino pensar no interese público. E esa é a oferta de diálogo que lle facemos e pedímoslle, por favor, señor Feijóo, que non veña aquí con máis politiqueo barato, porque estamos no medio dunha crise na que está xente morrendo, donde hai miles de persoas desesperadas e o que esperan deste Parlamento, señor Feijóo, é que vostede non se dedique a atacar o BNG, sino que poñamos o interese dos galegos e das galegas por diante, porque atacando o BNG o mellor cree que pode esconder os seus erros, pero que eso non lle sirve de nada a este país. Poñamos Galiza por diante, desde logo o BNG vai seguir traballando nesa dirección. Gracias, señora Fontán.